Aí ten unha palanca aquí ao lado. Falta Pepe. Sí, pero non vai vir, non pode vir. E Quique tampouco ven. Quique Desculpamos tampouco. a presencia de Quique. Bueno, entón podemos empezar, non? Paula sigue de baixo, tampouco vai existir. Paula xa. Eu quero facer unha pregunta previa. Podo? Pode? Bueno, quero preguntar se van a ser quen de celebrar un pleno 3 imputados. É a primeira vez na historia que un goberno enteiro está imputado. Van a presentar a súa dimisión ou son quen de celebrar o pleno? Pois imos ser quen de celebrar o pleno e de seguir gobernando en Muros. Jeta tienen. Empezamos o pleno. Boa tarde a todos e a todas. Empezamos a sesión plenaria do mes de xullo. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións anteriores. Ven a aprobación a acta do día 27 de xuño de 2016. Partido Popular, algo sobre acta? Nada que comentar. Nada. Partido Socialista? Sí, non faltan preguntas nosas na acta. E contestacións tamén. Non sabemos se contestou cando lle preguntamos que pasou ca área da praia, donde dunha finca e onde se levou, que hai unha multa de Seaga. Iso contestou, non? Porque aquí está sin contestar. Eu creo que sí que contestei. E que contestou? Pois non está. E de multa de Seaga non se falara nada no pleno, que eu saiba non hai. Sí, eu preguntei no así, ademais, Eu contestei o que preguntou e da multa de Seaga non lembro nada, de feito, que eu saiba non hai. Non hai multa de Seaga? Que eu saiba non. Bueno, pois falta a súa contestación aquí. E que pasou ca área da praia e de quen era a finca onde se levou, tamén o dixo. Creo que sí. E como non consta na acta, Pois non o sei, eu non fixen acta. pois nós pedimos que conste na acta. Moi ben. Vai constar, Queda recollida a súa petición. pero queremos saber se vai constar ou non para saber que vamos a votar. Bueno, queda recollida a súa petición. O sea, de momento non di se vai constar. O permiso de San Pedro, que preguntamos sempre por el, non consta a petición. Vale. Bien. A comida dos maiores, que tamén preguntamos, tampouco consta. O plazo de recurso de Espina e Delfín tampouco está. Quen é o arquitecto que firma as licencias do Carco Histórico tampouco está. E logo... Creo que non falta nada máis. Falta todo eso. Entón pedimos que a acta quede enriba da mesa para completala. Porque o que celebrou era Luís. Sí, o que celebro era Luís. De todas maneiras, vamos... É o primeiro dos robos. Este debe estar a mitad do folio, máis ou menos. Sobre os canos areais, piden que se modifique o regulamento. Nós o que pedimos foi que se eliminara a ordenanza actual para que houvese acceso libre aos canos esprais. Vale. Algo máis? Non. Bueno, pois quedan recollidas as peticións e sometemos a votación. Votos a favor da acta? En contra? Ben, o segundo punto da orde do día é proposta dos días festivos locais para o ano 2017. Aquí hai outro número 2, señora alcaldesa, non é ese. Modificación das bases de execución do orzamento por urxencia.
este sí, perdón, tiña un borrador aquí que está mal. Efectivamente, segundo punto, modificación das bases de execución do orzamento por urxencia. Bueno, dende o Departamento de Intervención se detectou que nas bases de execución do orzamento non se corresponden nas subvencións nominativas as entidades que celebran as festas das distintas parroquias coa realidade. Non? Nas bases de execución aparecen as comisións de festas de Louro, de Esteiro, de Serres, de Tal, de Abelleira, de Sestao, de Toré, de cada unha das parroquias. O detectar eso para que... Déjala que siga, que siga. Déjala que siga. Non é por urxencias. A ver, estou explicando, vale? Entón, ao detectarse isto, se propuxo incluir este tema por urxencia na Comisión Informativa. O Partido Popular e o Partido Socialista votaron en contra desa inclusión, aínda así decidín incluílo na orden do día do Pleno. E entón, para poder ser tratado este asunto e ser votado, hai que ratificar con votación a inclusión deste punto na orden do día. Vale. Non é unha urxencia, é ratificar a inclusión. E explico por que o traio. Isto trátase de adecuar as bases de execución á realidade, para poder pagarlle legalmente, de xeito correcto, as distintas asociacións que organizaron as comisións de festas e as actividades que aquí figuran no listado de subvencións nominativas. Se non se inclúe na orden do día deste pleno, pois o traeremos ao seguinte pleno, que será en setembro, o que significa un retraso no cobro por parte das asociacións e entidades que organizaron as distintas festas e eventos. Cobrarán, pero cobrarán máis tarde se non se inclúe na orden do día do pleno ou se non se aprobara, vamos. Entón, sometemos a votación a inclusión deste punto na orden do día. Algo que comentar sobre a inclusión na orde do día? Nos planteamos unha cuestión de orden. Se entendemos que se presenta por urxencia, que é o que pon a convocatoria, debe ir nas mocións de urxencia. Non entendemos que vai aquí. Na convocatoria aparece por urxencia, non aparece outra cousa. Entón, entendemos que, tal e como di o artigo 82 do ROF, ten que ir na orden do día, só poden ir os asuntos que foran previamente informados. Isto non foi informado, por lo tanto, se quere presentarlo como moción de urxencia, entendemos que debería de estar aí. O ROF di que a presidencia da sesión plenaria da corporación, é dicir, a alcaldía, pode incluir asuntos na orden do día que non foran dictaminados en comisión informativa, que non poderán ser votados se non se ratifica a inclusión na orden do día, pero sí que se poden incluir asuntos na orden do día. Está así recollido no ROF. Sí, pero a convocatoria non. En que artigo? No 93, pero a convocatoria di claramente que isto é por urxencia. Concretamente, Ai, señor. no artículo 82, o punto 3, leo textualmente. El alcalde presidente, por razones de urgencia debidamente motivada, podrá incluir en el orden del día, a iniciativa propia o a propuesta de alguno de los portavoces, asuntos que no hayan sido previamente informados por la respectiva comisión informativa. En este supuesto no podrá adoptarse acuerdo alguno sobre estos asuntos sin que el Pleno ratifique su inclusión en el orden del día. Pode ler o apartado anterior? En el orden del día solo pueden incluirse los asuntos que hayan sido previamente dictaminados, informados o sometidos a consulta de la comisión informativa que corresponda. Correcto. Pero o seguinte di que podo incluir por urxencia. O presidente por razones de urgencia debidamente motivada e estou non motivando. Por urxencia, mocións urxencia. E estou non motivando. Vale. Algo máis? En canto á inclusión da orden do día, Sí, nos en canto á consideramos inclusión da que non orden do procede día, claro. introducir
este asunto por urxencia. Levamos varios meses preguntando polo orzamento para este exercicio, a resposta que sempre se nos dou foi que estaban traballando, entón, ou minten descaradamente ou non sei en que estaban traballando, para ter que introducir unha modificación dunha base de execución do presuposto por urxencia, cando saben de sobra as subvencións directas que ten que dar o Concello. Desde logo, nós non nos entendemos. E, sobre todo, non entendemos despois do pollo que montaron que as retencións dos premios do Entroido, que vaya por Dios, ocasionando alarma e trastornos a un montón de persoas que precisamente colaboran coas asociacións. Eu non sei que clase de previsión é a súa. Mandan por a convocatoria da orden do día un día, o día seguinte mandan por urxencia a introducción desto, ni siquiera envían toda a documentación, porque ya tuvemos que requerir, a mandan ao outro día, e isto, que clase de previsión é? Que forma de traballar é esta? Saben, desde sobra, desde o mes de xaneiro, cales son as subvencións directas? Entón, non entendo que agora teñan que introducir por urxencia a finales do mes de xullo este tipo de modificacións. E por encima, ni siquiera está ben, porque non coinciden as cifras da proposta do concelleiro co do informe de intervención. Entón, bueno, en fin. Vamos a ver, xa expliquei a urxencia. Non é certo que dende xaneiro se saiban que asociacións iban a organizar cada unha das Pois festas. está prorrogado. Si se saben que festas vai a haber ou hai unha previsión das festas que vai a haber. Ni sequera todos os anos hai as mesmas festas, como vostede sabe. E tampouco todos os anos organizan as mesmas asociacións, as mesmas entidades, as festas. Esta é unha subvención nominativa. Según intervención, as subvencións nominativas ten que cobralas quen figura expresamente nas bases de execución. Si aparece comisión de festas de tal, ou hai unha comisión de festas de tal con un CIF ou con un NIF legalmente constituída, ou non se lle pode pagar a comisión informativa, non se lle pode pagar a subvención. Si se lle pode pagar a unha persoa particular algo, como pasou en algún caso como no Entroido. En ese caso, iso explicamos, e fixemos unha reunión aquí con todas as asociacións, iso pode ter persuicios para as persoas que cobran na súa conta eso a efectos da declaración da renta. Na conta non, ingresouse na conta das entón, asociacións. o que se trata aquí é de adecuar as bases de execución á realidade. En xaneiro é imposible prever con exactitude que a asociación vai a organizar cada unha das festas, porque ni siquiera se sabe con exactitude se se van a facer. De feito, hai cambios, que se incluen na orden do día, o comentaremos despois, que son bastante posteriores a xaneiro, tan posteriores son que son de xuño ou incluso primeiros de xullo, de algunha festa que está agora a piques de celebrarse. Porque a discrecionalidade é pasar de 15.000 euros a 23.000 euros. Eso é a ordenanza de subvencións que prometeron que van a facer para clarificar e quitar a discrecionalidade no otorgamento de subvencións. Non hai ninguna discrecionalidade. Nós entendemos que non procede incluílo no orden do día, fagan as cousas como ten que facelas. Bueno, pois moi ben, usted dirá. Partido Socialista. Sí. Con la venia. Eu opino mismo que o Partido Popular, pero a maior abundamento, volvo a repetir o mismo, está volvendo usted a mentir e non aprende, está imputada por mentir e volve a mentir outra vez aquí. O sea, vai a acabar na cárcel por as súas mentiras, vale? Non entendemos nós esta urxencia das modificacións das bases de execución cando, efectivamente, é verdad, todos os anos, ano tras ano, son sempre as mesmas festas, o sea, a xente de Torea fai dúas festas, a xente da Vigueira fai tantas festas, a de tal fai tantas festas. A única que non debe saber as festas que se celebran no pueblo de Muros debe ser vostede. O que pasa é que o problema non é ese, o problema debe ser outro, que non lle están coincidindo os números. Entonces, como o señor concelleiro, tamén imputado, que tamén vai acabar na cárcel, de Facenda tampouco fai os números ni se preocupa de miralos, pois nos acordamos todo o día antes do pleno. Que pasa? Que chegamos á comisión informativa e dous grupos votamos en contra. Entón, encóntrase con que non pode levar. Pero o que non entendemos desde o Grupo Socialista é o seu interés de cambiar esa base de execución. Non entendemos por qué. Porque está sin cambiar a base de execución onde vostede se puso un soldo de 4.000 euros contando a Seguridade Social e as pagas extras, e, sin embargo, non se cambia nenhuma base de execución a día de hoxe. Estamos prácticamente acabando o ano, o orzamento ni está ni se le espera, ni se modificou ninguna base. Por que va a modificar esta hora? Fagan o mismo que fixeron cos seus soldos.
Os seus soldos aprobáronos por encima do que pon a base de execución. A base de execución que nos deixamos aprobado o presuposto pon número por número, cada concelleiro tanto, alcaldía tanto, e ustedes se lo soplaron e están cobrando lo que le pareció a ustedes. Acabaron de propoñerlle o Grupo Socialista 4.000 para 6 concelleiros e ustedes son 3 e non lle chegan 15.000 euros para vos os 3. Iso é o único que fan. Entonces, non se entreteñen no Concello, non sei onde están, nin porque non sabemos, a nos gustaríanos moitísimo saber o que fan, porque toda esta sarta de mentiras que xa chegaron ao xulgado e as consecuencias son estas, e van a ser peores, desde logo, sin ninguna dúbida, porque este tipo de mentiras que usted acaba vertindo aquí no pleno e eles ratificando as súas mentiras, van a dar consecuencias, porque se vostede agora mismo trae aquí esa modificación das bases de execución nula, que vai ser nulo, porque é nulo a todas as luces, polo que dio Rof, e usted se busca, yo borro lo de arriba e leo lo de abajo, sí, pero usted terá que cumplir todo canto ven de arriba a baixo, non pode sacar lo que me gusta lo pongo e lo que non me gusta non lo pongo, entende? Eso ten un nombre, chamase prevaricación, vale? Entón, a usted non lle costa nada, xo sabemos, que queda ca mesma cara de risa, porque xa cobramos a paga extra deste mes, estamos moi contentos. Ese é o único interés que teñen aquí os dous concelleiros e a alcaldesa imputada. Os 3 imputados do Concello, que todo o goberno municipal teñen o rostro de vir aquí a prevaricar, porque o único que están pedindo é que se meta por urxencia unha resolución que vai a ser nula. Ainda que leven a cabo, vai a ser nula. Como vai a ser nula esta acta que acaba de aprobar vostede sin constar o que nós pedimos que constara na acta e sin estar o señor secretario que deu fe do que pasou na acta. O que pasa que ya me parece que ya pasamos de todo, entonces xa nos atrevemos a todo, pero cuidadito porque está no primeiro escalón, señora alcaldesa. Acaban de subir os 3 o primeiro escalón, vale? E estaba clarísimo que non tardaba moitísimo tempo porque eu xa relatarei aquí no momento oportuno a cantidade de mentiras que nós nos acordemos e que temos nas nosas actas que viñeron sostenendo este goberno municipal, por suposto, co apoio do PP e do Partido Popular tamén en algunhas ocasións, vale, que pasa que agora me parece que se está chegando tamén o Partido Popular un poquinho arriba, e chegaron hasta aquí un ano, pero eu creo que isto non se pode soster. Eu non coñezo ningún concello donde todo o grupo de goberno este imputado. Non o coñezo e que siga sentado aí na silla. Non coñezo. Seguirán vostedes. Acabou. De momento, sí. Bien, bueno. Efectivamente, non hai ningún concello no que haxa unha Caridad González Cerviño, afortunadamente para eles. O motivo de querer modificar esta base de execución xa o expliquei. É porque é para adecuar as bases de execución á realidade, nada máis. E é para que as asociacións e entidades que organizaron e que están organizando as festas poidan cobrar o antes posible e non teñan que esperar a que isto sexa aprobado nun pleno. O que poidan cobrar sin un reparo de intervención. Se non se aproba isto, pois bueno, xa teremos que mirar co Departamento de Intervención como se fai para que quen organizou poida cobrar, efectivamente. Venega. Ben, primeiro de nada, cara, cando señales para atrás, non importa que me señales, pero non digas que son do PP, co apoio do BNG e do Partido Popular, non do PP e do Partido Popular. Perdona. Sí, a min que me señales non me molesta, pero outras cosas igual me molestan un puño máis. Perdona. Seguimos. Mira, ya sé que non eres. A ver, está o BNG no turno da súa palabra. Que me está falando a mí? Está no turno da súa palabra, non é momento de conversar entre ustedes. Manu, sigue. Respecto ao punto en cuestión, creo que é evidente que non se vai aprobar. O que sí quixera apremiar a que se celebrase algún pleno extraordinario ou algunha posibilidade de aprobar isto canto antes, xa non só polas comisións de festas que están pendentes dos cartos para pagar as facturas e demais. Creo que tamén é importante para o programa de vacacións en paz, que tamén está tamén está esperando pola súa subvención. É importante que reciban os seus cartos porque Sogaps, que é a asociación que trae os nenos, teñen unha débeda bastante importante, entre outras cousas por cuestións como estas, non? Porque hai moitos retrasos nos concellos a hora de pagar as subvencións que teñen concedidas e demais. Por iso que quero apremiar o goberno municipal a que isto se resolva canto antes, quedando evidente que hoxe non será o día que se resolve. Bueno, o goberno municipal é evidente que ten interés en que se goberna canto antes, que se arregle canto antes, por iso traíose a este pleno. O tema que comentas
da Asociación Pro Saharaui e o mesmo que o das subvencións a algunhas entidades como Seitura Longarela, Galanía, Faltriqueira, Eclipse ou demais. Entón, son, en realidad, subvencións nominativas que non estaban incluídas na base de execución como subvencións nominativas. Entón, non é que se pase discrecionalmente de 15.000 a 23.000, senón que se están recollendo aquí como subvencións nominativas algo que leva anos sendo subvencións nominativas e que non estaba recollido nas bases de execución como tal. Entón, insisto, o interés do goberno municipal é que as asociacións poidan cobrar canto antes, para o cal estamos intentando que se faga todo correctamente. Aquí hai, sobre todo, dous grupos, o Partido Socialista e o PSOE, que sempre insisten en que se faga todo, e o PP, perdón, que sempre insisten en que se faga todo por o libro de xeito inmaculado e estámoslo facendo por o libro de xeito inmaculado. Agora resulta que non está ben, é dicir, que non é necesario cambiar as bases de execución para que as asociacións e entidades poidan cobrar. Bueno, pois alá cada quen. O que está claro é que nós imos de pagar a quen organiza as festas, pero imos de pagar correctamente e legalmente. Se o Partido Socialista e o Partido Popular queren asumir a responsabilidade de retrasar o cobro por parte desta xente, pois é cuestión delas. Por desgracia, non chega a vontade do goberno municipal para que isto se arregle canto antes e cobren canto antes. Procedemos a votar a inclusión... Non, xa está. Non temos. Non porque puderon comentar todo o que quixeron, incluso houve debate, así que creo que xa. Procedemos a votar a inclusión na orden do día, se queren debatir, que se inclúa e votase logo as bases de execución. Votos a favor de incluir isto na orden do día? En contra? Bien. Pois non está ratificada a inclusión na orden do día, non se poden modificar as bases de execución. Punto 3. Proposta dos días festivos locais para o ano 2017. Teño aquí unha copia, quero? ¿No? Sí, ¿por qué? Seguro que está aquí en medio. Está aquí, Inés. Teño que teño dúas. É que estaba enganchado co outro. Cuáles? Isto non ten sentido. Estaba enganchado co outro. Bueno, a proposta de días festivos para o ano 2017, a proposta que se tratou na comisión informativa son os días 16 de xullo, o Carmen, e o 29 de xuño, San Pedro, o 17 de xullo, que é o día posterior ao Carmen, porque o día 16 coincide en domingo, entón o día seguinte o luns, e o día 29 o día de San Pedro é a proposta que se trae. Partido Popular. Ben, a nos parecenos ben, entendemos que poñer un día festivo un viernes pois sería perxudicar os comerciantes porque a maioría van a abrir igual dado que é o día de mercado e entendemos que está ben facer o luns seguinte ao Festa do Carmen, que é de festivo xa, e poñer o xoves de San Pedro para non facer coincidir o festivo co mercadillo. Quería aproveitar tamén para comentarlle a portavoz do Partido Socialista que o Partido Popular vota as cousas cando considera que son razonables e cando non, pois non. Xa lle dixen en outras ocasións que as interpretacións súas están ben, pero son súas. Claro, por suposto. E as súas son súas. Rematou. Rematei. Partido Socialista. Nos danos igual os días festivos, parecenos ben esos. E tamén lle podo mandar un mensaxe ao Partido Popular? Non. Estamos con mensajes. Pel WhatsApp. Rematou.
Sí, señora alcaldesa. Vénega. Ben, nós vimos a posibilidade de que cando coincida en domingo algún festivo se podía ter en conta igual algunha outra data, non? Nós pensábamos igual que era boa data o día de San Xoán, pero cae en sábado, entón entendemos que se cae en sábado para a maioría dos comercios tampouco é de moita axuda, porque os supermercados están obrigando a abrir incluso domingos cando hai festivos e tal, entón tampouco se solucionábamos moito problema, e ademais pois todos os que traballan de luns a vernes pois tamén perderían un día, non? Entón estamos de acordo cas dúas datas, e para outros anos valorar igual de poñer festivo de algunha outra localidade ou algunha festa como San Xoán que se celebra en todos os lados. Vale. Algo máis que dicir sobre isto? Non? Non. Bueno, pois entón pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Vale, pois quedan estes 2 días. O punto número 4, Plan de Dinamización Económica do Casco Histórico. Bueno, tal cual se quedou no pleno do mes pasado, houve unha reunión, unha xuntanza dos portavoces dos 4 grupos políticos que forman a corporación e como resultado desa xuntanza pois saiu esta proposta que paso a ler. Celebrada a Comisión Informativa de Promoción Económica, Emprego e Turismo proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos en relación coa elaboración dun plan de dinamización económica do casco histórico. Con carácter inmediato, supresión dos volardos e dos bancos unipersoais da Praza de Galicia. Habilitación de espazo para carga e descarga na praza e arredores con horario de estacionamento limitado. Elaboración de campañas publicitarias que conviden a residentes e visitantes a mercar no casco histórico e na praza de Abastos. Que na programación de actividades durante o ano se teñan en conta os espazos da denominada Rúa de Arriba e se inclúan actuacións de ocio que atraian público cara a esta zona. Que se fixe como un obxectivo reorganizar os postos do mercado ambulante nas rúas Real e a Sexta. A constitución dunha mesa sectorial que se encargue de elaborar un programa de dinamización do casco histórico de Muros, na que estean representados comerciantes e outros sectores da poboación afectada. Que se proceda á recollida do cableado colgado na rúa que vai dende a Rúa Real á Praza da Pescadería e se dote de papeleiras á zona. Creación dunha comisión informativa específica para a elaboración e seguimento do plan, que ante dita comisión teña unha periodicidade mensual. Partido Popular. Bueno, en primeiro lugar, gostaríame decir que esta proposta, aparte dunha moción que presentou o grupo do BNG e a que nós presentamos unha emenda, que a nosa emenda está prácticamente aceptada na súa totalidade, que é cousa de agradecer. Pero tamén que a aportación do grupo de goberno foi nada, cero. A única aportación que fixo foi dicir que lle resultaba imposible ou moi dificultoso subir os postos do mercadillo para o seu sitio que é nas rúas de arriba. Gustaríanos, ademais, como xa lle preguntábamos no pleno anterior, na xunta de portavoces e tamén na comisión, que nos aclarara como se fixo o traslado dos postos do mercadillo, xa que vostede indicou que se seguira o procedemento, é dicir, que se acordara en xunta de goberno dito traslado, tal e como establece o artigo 3b do regulamento de venda ambulante do Concello de Muros, e nós non somos capaces nin de atopar esa xunta de goberno, nin se faga mención a isto, polo que lle rogaríamos que nos indique a data de dito acordo ou acordos. Tamén queremos que nos diga, tal e como recolle a proposta, cando se van facer as actuacións inmediatas, principalmente que actividades culturais e ou de ocio se van programar neste mes de agosto, cando se van a retirar os volardos e recoller o cableado. Que medidas van a tomar para que o edificio do Mercado de Abastos non se convirta nun almacén permanente para as cousas que mandou guardar ali e que de seguro van a botar para atrás a calquera comerciante que teña intención de instalarse ali e visite o recinto. E que tamén lle explique aos comerciantes da Rúa de Arriba ou persoas titulares de negocios as razóns polas que se ve incapaz de manter os postos do mercadillo nas súas ubicacións das rúas de arriba. De momento nada máis. Moi ben. Partido Socialista. Bueno,
é evidente que a proposta do Plan de Dinamización Económica do Casco Histórico que trae aquí o Grupo de Goberno, tal e como día a portavoz do Partido Popular, non foi aprobada por todos nós, porque nós, desde logo, non podemos pasar pola supresión dos volardos e dos vascos unipersonais da Plaza de Galicia, porque é unha obra que se fixo cos cartos de todos os veciños e veciñas de Muros, e, lóxicamente, con todos os cartos de veciños e veciñas de Muros. Eso non é petróleo, eso foi unha subvención e empleouse aí, vale? Partindo da base de que o motivo ou que se puxo para a retirada deses volardos e deses bancos unipersonais, que era o de adaptar zonas de aparcamento, de carga e descarga, tamén é totalmente incongruente, porque hai un xusto na parte de atrás, na entrada do mercado, que é o que pediron os usuarios do mercado, porque é moito máis fácil o acceso desde a parte de arriba, porque entran directamente na plaza, que desde aí. Temos claro que nós, tal e como dixo agora a señora portavoz do Partido Popular, que hai un acta onde non existe un acta, é unha mentira máis do Grupo de Goberno, está clarísimo, e entonces o Grupo Socialista non lles cree nada, entonces non vamos a creer para nada de que se vai dinamizar nada, e se hai alguén que lle vai a creer, pois eu sinto, pero vamos dar exemplo aquí, vamos ler 4 cousas de que se prometeron que había que facer, levan un ano e de momento non o fixeron. Non o fixeron, nin o van a facer, tampouco van a dinamizar nada na calle de arriba. Olvidádevos porque todo isto é un bluff, ni máis ni menos. Está claro que levan un ano aquí e de saber, vou vos a explicar, a ler, pouco a pouco, cales son as cousas que así a bote pronto nos acordamos os socialistas que eran urxentes para Muros, que o ofertaron e dixeron que sí, e hasta hoxe estamos un ano despois de comenzar a legislatura estes 3 imputados, e de momento non fixeron absolutamente nada. Co cal, ten a completa seguridade que o único interés que tiña a señora alcaldesa era desfacer a plaza que fixemos o Grupo Socialista, porque non é o único que quer desfacer. Pois a señora socialista, a señora alcaldesa, en vez de pensar ca cabeza, pensa cas tripas. Entón, isto é o resultado de ese pensamento. En vez de razonar, pois pensa cas tripas, ca maldad que ten. Entón, chegamos a desfacer e a romper todo. Entón, non sabemos se é dinamizar, se dinamitar a plaza do Concello. A plaza do Mercado. Non sabemos cal vai ser a fórmula que vai utilizar para atraer a xente á plaza do Mercado. Ninguna. Unha vez saque os volardos e os bancos, acabouse a dinamización da calle de arriba. Preguntarei volo dentro de 6 meses e daredes máis razón. Bien. O único interés que ten o Grupo de Goberno de Compromiso por Galicia, por certo, que levan unha media moi boa, porque teñen 4 alcaldes en Galicia e teñen 2 imputados. Levan unha media fenomenal, 50%. O único interés do Grupo de Goberno de Compromiso por Galicia é desfacer o feito, porque se deixa levar polas tripas en vez de usar a cabeza. Bien, en un ano vamos a ver os logros e as promesas que fixo a señora alcaldesa e cales son as que aquí no pleno, tanto o Grupo Popular como o Grupo Socialista e o Bloque, que sempre asentou ca cabeza, creemos que está de acordo con todo, porque asenta sempre ca cabeza. En un ano devolveron 2 subvencións. Unha que estaba aprobada e lista para executar, que era para cambiar as luminarias da carretera principal. E outra era o condicionamento do entorno dos mercados municipais do casco histórico, que era poñer bancos e poñer papeleiras. Tamén a devolveron. Tuveron a piscina pechada durante un ano, cando estaba todo listo para executar unha obra da mellora da cuberta, dicindo que cambiaran o proxecto. Mentira tamén. Eso dixo o imputado número 2, dixo que iban cambiar o proxecto, pero ao final a Diputación dixolle que non se cambiaba o proxecto. Entón fixeron un apaño de que non se sabe o que fixeron ali, pero prácticamente executaron o que había que executar. Mentira do señor concelleiro. E agora estamos a pagar facturas camufladas de desfeitos que durante un ano estuvo chovendo encima da tarima da piscina, na Madeira. Co cal, iso todo, preguntamos aquí por activa e por pasiva varias veces e, como sempre, mentíronnos os concelleiros e o pueblo de Muros, que é o máis importante, de que non había ningún desperfecto. Iso non se lo cree nadie, porque pensar que encima da Madeira leva chovendo un ano e que non se estropea nada, non yo cree ninguén. Nós tampouco yo creemos. Bien.
Devolveron o pai da Diputación, iso tamén o fixeron dentro, isto todo é dentro do ano. Moi buenos, moita labor. Sin argumentos. Non fixeron alegación ninguna, ou nos que saibamos, dixeron nos que sí, pero aquí nas traxeron, sobre o uso do porto. Non fixeron absolutamente nada. Porque foi unha proposta do Partido Socialista aquí no Pleno, co cal escuitárona, votaron atrás e non se levou adiante. Incumpre unha sentencia firme donde lle ordenan a Policía Local traballar cunhas quendas. Pois esta señora está incumplindo esa sentencia porque non traballan de noite e a maiores síguelle pagando os festivos e a nocturnidade, como se os fixera. Permite que Espina e Delfín, tamén dentro do ano, consigan unha prórroga sin reclamarlle en ningún momento a débeda que ten co Concello de Muros. Isto verémoslo no seu día tamén, porque parecenos gravísimo que teñan unha débeda de case 700.000 euros, a señora alcaldesa lle regale 5 anos de contrato e logo por encima non lle reclame ningún solo día, non hai ninguna acta, nin unha xunta de goberno, ninguna reunión da Mancomunidade de Aguas donde se reclame a débeda de Espina e Delfín. Debella regalar ela. Se fora dela parecíanos moi ben, pero é do pueblo de Muros, co cal usted debería defender o pueblo de Muros, pero sabemos que non, que o único que lle interesa son os intereses particulares. Póñense uns grandes soldos sin modificar as bases de execución e veñen agora aquí a modificar as bases botándonos a culpa ao resto dos grupos de que non votamos a urxencia cando eles non fixeron o traballo cando tiñan que facer feito. O problema de que non se aprobaran esas bases de execución foi porque eles non as trouxeron cando as tiñan que traer. Non as trouxeron, entón traenas o último día mal, non coinciden os números, sin falar con nadie e entón traenas e di, non, a culpa de que non cobren as asociacións é súa. Claro, porque os que están traballando aquí dentro somos nós. Bien. Autoriza a interventora a traballar desde a casa. A xente ven aquí a preguntar, a interventora non está no Concello. Traballa, agora creo que 2 días, pero non sempre. Un día a semana cando pode vir. Bien, eso autoriza a señora alcaldesa, bueno, e os concelleros, os 3 imputados. Xa me entendedes, non? Os 3 imputados. A traballar desde a casa sin un tipo de acordo, nin resolución, mantendo o mismo soldo, sin asistir ao posto de traballo e consentindo o retraso de todo o Departamento de Facenda, incluído o presuposto, que estamos en finales de xullo e ni está ni se le espera. Están a ver de onde sacan de dentro do presuposto, non sei como están facendo, pero bueno, xa veremos no seu día, supoño que algún día chegarán as contas e seremos quen de decir que é o que fixeron. Que a saber o que farán estos 3, porque a saber. Está o pueblo hecho de basura, a tope, non hai máis que mirar pola ventana. Apestan as calles. Volvemos aos calexóns apestosos de fai moitos anos. Moi enxebre, pero a xente de Muros xa non estamos acostumbrados a que nos cheiren os calexóns. Xa non estábamos, facía moitos anos que non estábamos os calexóns cheos de mexo. Pois volven a estar, porque non hai unha agua para pasarlle esas calexóns. Os contenedores soterrados, a basura está así, saliendo por fora, a señora alcaldesa dá órdenes, porque o señor concellero de Medio Ambiente creo que non se dedica, está moi relajado e non se dedica a eso, dedicanos o día do Carmen a andar trasladando a basura da calle de abaixo para a calle de arriba, onde menos se vira, e a xente a protestar, a xente salía á calle a protestar porque lle levaban a basura dos establecementos hosteleiros para diante da súa porta. Iso é a labor destes 3 imputados. Os contenedores soterrados están pechados. Por qué? Cando eu preguntei, ou cando o noso Partido Socialista preguntamos que pasaba cos contenedores soterrados fai un ano, dixo que a culpa que era nosa, que lle faltaba non sei que, unha pegatina encima de la parte derecha en el ala A. Pois agora fai un ano debe faltar a mesma pegatina. Non é ese o motivo. O motivo é que eses contenedores soterrados levan o escudo do Partido Socialista. Entonces, por eso non os vai poñer. Prefire que a pueblo de Muros lle sala a basura por debaixo das tellas antes de poñer a funcionar eses contenedores soterrados. E todos os visitantes que chegan a Muros non entenden como hai un lote de contenedores cheos e o resto baldeiros. Non o entende ninguén. Entón, decimoslle que hai unhas mentes privilexiadas no Concello que lle veñan a preguntar. Entón, veñenlle a preguntar e o señor concellero de Medio Ambiente contestalle que non le consta. Cando hai que mirar pola ventana e vemos os contenedores, e que non me consta. Esa foi a contestación do señor concelleiro. Levamos un ano con mentiras e máis mentiras. Bueno, conseguimos por fin que imputaran os 3 concelleiros.
Vimos denunciando en todos os plenos mentiras e máis mentiras. Ahora non se lle ocurre outra cousa máis que desfacer a Plaza do Mercado ca disculpa de dinamizar a calle de arriba. Unha obra que costou casi 30.000 euros. E di que non vale cartos, eso non valeu cartos, que pagamos cos cartos de todos os veciños. Hai alguén que aínda lle cree a pantomima de que vai dinamizar algo este trío? Alguén non cree que vai dinamizar algo? Bueno, a esperanza é o último que se perde. Cando ela foi quen autorizou que os postos do mercadillo baixaran para a carretera. Autorizou a señora alcaldesa, cando marchou o Grupo Socialista, os postos do mercadillo que non cabían na parte de arriba baixaron para baixo, pero o resto dos postos quedaron todos arriba. Ela autorizou, dixo outro día, na comisión que tuvemos aquí de elaboración do plan de dinamización, ela dixo que fora ela, que cando ven un señor a preguntarlle se podía baixar para baixo e lle dixo que tiña que estar arriba e lle dixo non me voi, é que queríades. Dixenlle que sí. Esa é a contestación, é a gobernanta que temos aquí, así, isto que tenemos aquí. Foi ela, é ela quen consinta a terraza ilegal que hai na Praza do Mercado, estando todo atrancado, molestan os volardos, pero non molestan as sillas que non se pode pasar, e a gran terraza que sabe que está de forma ilegal allí, e ela consinte. Esa é a dinamización da calle de arriba. Ela foi quen encheu os postos de redes e restos do mercadillo mariñeiro utilizando como almacén eses postos. E a xente que traballa no mercado queixase porque aquelo apesta. Cheira mal, pero como ela non vai ali, nin lle importa, pois sigue fixo de almacén. A basura que non cabe en ningún lado, métea nos postos. Iso é o que vai dinamizar a señora alcaldesa. Despois hai dous postos máis que se lle entregaron a unha asociación de gatos, que non sei que van facer os gatos no mercado, pero bueno, como xa sabemos que a vez pasada que tuvo responsabilidades de goberno, o que se lle ocurreu foi un rasca e gana, pois agora ocurre-se lle levar os gatos para o mercado. É un atractivo turístico. O concelleiro de Cultura foi o interesado en que marcharan os feirantes da Pescadería Vella, porque ali a súa familia ten un establecemento hosteleiro e se queixan de que non podían poñelos as terrazas os días de mercadillo. Entonces, foi moi fácil, dun zarpazo, sacamos o mercadillo da calle de arriba e botámoslo para baixo. Entonces, a súa xente pon ali as sillas e todo o que lle ven ben. Esa é a labor do imputado número 3. Vamos a poñer números. O mesmo concelleiro tamén foi quen de obstaculizar o camiño que sube hasta a Perriola, por detrás, se coñecedes a Plaza do Mercado, por aquí hai unha rampa e por aquí hai unhas escaleiras por onde vai a xente da Perriola. Bueno, pois aí colocou unhas xardineiras para que a xente non poda pasar por aí e desperte a familia que vive aí en esa casa porque é a súa familia. Ese é o goberno que temos aquí, é o que vos vai a dinamizar a vos a calle de arriba con este tipo de actuacións. Sí, señor, isto é o que quen vai a dinamizar eso. Entonces, estes tres imputados o único que buscan que a complicidade do BNG e en este caso do Partido Popular tamén, que tamén forma parte desta moción e deste acordo, é romper a obra feita polo PSOE para cumplir o caprichito da señora alcaldesa e non van a facer outra cousa. E o PSOE non imos a ser cómplices destas desfeitas, co cal marchámonos do pleno. Venga, o seu turno de intervención. Ben, nós non sabíamos que esta era unha sesión de control do goberno, senón veríamos preparados para facer un debate do que leva pasado todo este ano, non? Perfectamente. E menos, pensei que íbamos ter polo menos a educación de non facelo dentro de un debate tan concreto como é o debate sobre a dinamización da Rúa de Arriba, non? Eu gustaríame que estuvera aquí Caridade, pero sempre que lle teño algo que dicir, sempre en marcha, pero normalmente deixo para outra vez. Vou no dicir, eu quixera que hoxe a señora exalcaldesa
aprendese a estar na oposición, como estamos os demais, non? E aprendese como desde a oposición tamén se poden traer propostas e sacar adiante propostas como se van sacar hoxe aquí, non? Desde o BNG procuramos, falando cos usuarias da Praza de Abastos, traer aquí unha moción o mes pasado que axudase a recuperar un pouquiño a vida económica da zona interior e que eso dera crear unha dinámica suficiente para que podan seguir cos seus postos ali, que hoxe en día pois, é bastante inviable. Non? Quería que a señora ex-alcaldesa vise como só 2 concelleiros de 13 poden facer propostas que axuden a modificar e a mellorar a vida dos veciños e das veciñas. Non? Con todo isto, referéndonos ao concreto do plan, veñen consensuadas todas as propostas, estamos evidentemente de acordo en todas elas, pero gustaríanos insistir en 2 cuestións. Non? Primeiro, insistir na necesidade de reorganizar a venda de produtos frescos no entorno da Praza de Abastos. Non entendemos, e no debate tampouco finalmente non se engadiu nada ao respecto porque non hubo acordo e aquí do que se trataba de consensuar algo, pero non entendemos que se sigan vendendo produtos frescos no paseo marítimo sen ningún tipo de control sanitario nin de outro tipo, non? Por eso queremos insistir na necesidade de que os produtos frescos, tanto froitas como pan, como embutidos e demais que se venden no paseo se vendan a poder ser dentro da Praza de Abastos ou senón no entorno próximo cunhas medidas e uns controis que podía ser a Praza de Galicia. Non? Unha Praza de Galicia que gracias a esta moción a este plan vai a recuperar a súa vida útil, unha vida que morreu ou entrou polo menos en coma ca súa reforma durante o mandato anterior, no que colocando os volardos, eses bancos unipersoais que nos sirven para todo menos para que se poda sentar alguén, e a fonte o que conseguiron foi sacarlle vida a vida que tiña unha praza na que se podían facer concertos, na que se podía facer moito tipo de actividades, ademais de poñer postos do mercado ali donde históricamente se colocaron, non? E que finalmente se veu que ali con eses volardos os postos non se poden poñer e finalmente desistiron de estar ali, marcharon para outro lado e detrás deles marcharon todos os demais. Entón, consideramos que só co feito que protestaban aquí de quitar os volardos xa se ten moito avanzado, porque se vai poder recuperar a vida útil desa praza. E despois, por outro lado, sendo algo que xa é a medio ou longo prazo, que é algo que tamén comentamos reiteradamente, é que nos gustaría que se empezase a traballar xa neso, non? Que é preparar un proxecto para adquirir a Horta do Viñal e crear ali prazas de aparcamento e mellorar o acceso á praza desde a carretera de Miraflores. Non? Ali hai unha horta moi grande que no Peixón é recollida como zona de aparcamento xa. Consideramos que non só para a Praza de Abastos e non só para a Rúa da Riba, senón que sería beneficio para toda a vila e para todo o casco que aumentaran as prazas de aparcamento, ademais deslocalizándoas, podendo facer prazas de aparcamento nunha zona onde apenas hai, como é todo o entorno da carretera de Miraflores, e consideramos ademais que eso redundaría moito na vida da praza, non podendo ter un aparcamento amplo, próximo a praza, que incluso podería servir de acceso para grandes camións e demais, que parece ser que é o único problema que hai agora mesmo para que volvan os produtos frescos a venderse dentro da praza, que a persoa que ven vender aquí que ten un camión moi grande que non lle pasa, non? Pois sería unha forma de que pudese a medio prazo volver a vender na praza do mercado este comerciante. E nada máis. Vale. Segunda intervención. Eu quería decir que esos temas dos que falaba o portavoz do BNG foron os que precisamente quedaron encima da mesa para tratar nesa comisión que se supón que vai a ver, se que chega a vela. Efectivamente, a plaza ten, o entorno todo da Rúa de Arriba ten varios problemas que hai que afrontar, pero hai que afrontalos con un pouquiño de rigor, non
xa dicindo, prohibindo produtos frescos nun sitio ou en outro, haberá que sentarse, ver as ordenanzas que están, modificar as que fagan falta, ver as necesidades do seu sitio, ver as propostas dos veciños e dos comerciantes da zona e, entre todos, facer unha cousa. Eu xa lle comentei no anterior pleno que non entendía como vostedes que fan afán sempre de ser participativos e de ser dialogantes, presentaban unha proposta que non tiña en conta absolutamente para nada nin os veciños nin os comerciantes. Temos aquí, estuve falando con eles antes de ter a proposta. Manu, deixa terminar. Nós propuxemos que se montara unha mesa sectorial na que puderan participar e que a esa mesa sectorial lle leváramos unhas propostas consensuadas entre os grupos a ser posible. É evidente que o portavoz socialista non, cando se puxeron ali os volardos, efectivamente, a plaza morreu e se comentou no seu momento que iso iba a ser acabar co mercado e acabar ca rúa de arriba porque a plaza nunca iba a volver para ali, como así foi. Non creo que, ademais, sea certo o que di, porque a renovación dese espacio, creo que os volardos e os bancos, lo mínimo que se fixo ali, o que non vale para nada do que se fixo ali. Eu creo que sí se pode recuperar a vida dese espacio, eu penso que sí se pode, pero creo que hai que ter en conta a xente e que hai que sentarse con ela. Entonces, efectivamente, falamos dos aparcamentos, falamos de moitas outras cousas, pero vamos a empezar por algo que sea viable e realmente efectivo. E o que se pode facer agora, mesmo, mañán, pasado, a semana que ven, é programar algunha actividade para darles algo de vida no que queda do verán. Eso podese facer agora, non dicirlle a unha persona que ven de fora que quere montar un chiringo que vai ali que hai moita vida, non. Igual que o Concello programa actuacións en outros lados que tamén as programe ali. Tamén comentamos no seu día que sería moi bo que os comerciantes se asociaran para poder ter máis forza e para poder traballar dunha forma máis coordinada e conxunta. Todas esas cousas é as que temos que falar nesa mesa sectorial e nesas comisións. Aquí falamos de actuacións inmediatas, que é a proposta que traemos hoxe. Falamos de actuacións inmediatas e o que quero é que a señora alcaldesa me conteste que inmediatez van a ter esas actuacións, porque efectivamente, se non se fan agora, de pouco van a valer. Aquí a proposta que quedamos de traer aquí foi 4 cousas que se podían facer xa, a semana que ven. E esas 4 cousas eran retirar os volardos, poñer unha carga-descarga, programar algún tipo de actuación, recoller o cableado que leva ali non sei cantos anos colgado, que vaya por Dios, que vaya por Dios. Esas 4 cousas pódense facer agora. E reubicar os postos do mercadillo que estaban no paseo marítimo, que por seu volumen e polo produto que teñen, podan trasladarse ali sin máis problemática, nin poder decir que temos que mover camións e palés e non sei que, non sei canto. Eso pódese facer agora, a semana que ven. E o que quero conteste é se se vai a facer, cando, como e que. Está. Ben. Venega, segunda intervención. Primeiro de nada, desculpas por interrumpir, que non é o meu estilo, xa o sabedes, pero, bueno, non me gusta porque, ademais, dixetes varias veces que me acuses de que nos vimos aquí sen falar cos veciños, porque isto naceu dunha reunión de que nós lle fomos a propoñer a praza do mercado aos seus usuarios, non? Falamos ali cos usuarios que estaban ali un día de praza, ademais que aproveitamos ese día e ir falar con eles porque sabíamos que estarían todos. Bueno, sei que isto ben falado, non... Nós xa fóramos moitas veces. Non me despertei eu un día e se me ocurreu a idea. Vale, e tamén viña falado das protestas que facía algún dos usuarios a través das redes e demais. O sea, que tamén recollemos os inputs que nos dá a sociedade e os intentamos transformar en algo positivo, non? Que para eso está a política, para facer servicio as demandas cidadás. Eso por un lado. Por outro lado, é evidente que do que se trata aquí é de aprobar medidas inmediatas para empezar xa, pero ao mesmo tempo que se fan estas medidas inmediatas, debemos empezar a facer estas outras medidas que son máis a longo prazo, porque senón, se as deixamos estar porque son a longo prazo e xa se farán porque son a longo prazo, non se farán nunca. Porque nunca, como non é para xa, non se van facer. Por iso eu insisto en que o tema da Orza do Viñal é algo que deberíamos de empezar a mirar desde xa tamén. O sea, non é algo que, como non se pode facer para ahora, non se vai a ter que mirar. Bueno, vamos a ver. Contestolle o Partido Popular e o BNG, e aínda que non este presente ninguén do grupo do PSOE, tamén o grupo do PSOE, que seguro que en algún momento mirarán o pleno, que agora sí que se poden ver os plenos, que agora sí que se gravan. Algo que costou moitos anos e necesitou un cambio de goberno neste Concello. Con respecto a actividades inmediatas na zona do mercado, pois o día 9
hai unha actuación na Praza do Mercado musical, o día 10 vai haber outra actuación musical na Praza do Mercado, e non sei exactamente o día, pero en principio alrededor do día 19 vai haber outra actuación consistente na presentación de un disco no mercado, dentro do mercado. No mes de agosto falo, eso do mes de agosto. A parte diso, a previsión é facer polo menos unha vez ao mes, a partir de outubro seguramente, está aínda por rematar de organizar, un obradoiro, un taller de repostería para nenos tamén na Praza do Mercado, que polo menos leve unha vez ao mes ali nenos e conseguintemente adultos, as familias e demais. Eso con respecto a actuacións inmediatas, as inmediatas, vale. Falo de datas concretas e de actuacións que xa están programadas e que non dependen de nada, xa está decidido e acordado. O do traslado dos postos da Praza da Pescadería, porque os da Praza do Mercado xo comentou tanto o grupo do BNG como o propio grupo do Partido Popular, os postos da Praza do Mercado acabaron de estar ali cando se remodelou a praza, como xa comentaste desos dous grupos, e iso foi así. Non é que este goberno municipal sacara os postos do mercadillo da Praza do Mercado. Cando nos chegamos aquí, ali xa non había postos na Praza do Mercado. E o motivo de sacar os volardos na Praza do Mercado non había postos. E o motivo de sacar os volardos e os bancos unipersoais non é únicamente, como decía a portavoz do Grupo Socialista, para crear unha zona de aparcamento controlado e limitado para carga e descarga, sino que é tamén, como se comentou na xunta de portavoces, para facilitar a implantación de postos do mercadillo ali na Praza do Mercado, que os volardos e os bancos evidentemente son un estorbo para que ali se poidan poñer postos. Con respecto ao que comentaba a portavoz do Partido Popular de que o Grupo de Goberno non aportou nada, aceptamos todo isto porque está todo no noso programa electoral, non hai máis que mirar. Por lo tanto, son medidas que xa se estaban tomando ou en previsión de tomar. Xa se organizou algunha actividade no mercado dende que nós estamos aquí, ollo, porque a pesar de que a portavoz do Grupo Socialista di que non facemos nada no mercado e que non nos preocupamos para nada del, ao mesmo tempo di que cando estábamos da outra vez fixemos un rasca e gana que ela lle dá moita risa, pero polo menos fixemos algo, xa da outra vez que estiven eu no grupo de goberno, que ela nin rasca gana, nin outra cousa siquera. Entón, desde que estamos agora, hai un ano, algunha cousa xa houve na Praza do Mercado, coa colaboración de asociacións como a Ana Jata, que algún lle chama Asociación dos Gatos, a mí me parece moi respetable que sea a Asociación dos Gatos, pero non é só dos gatos, é de animais en xeral. Entón, xa se fixeron ali algunha que outra actividade, algunha coa colaboración de algunha asociación como a Ana Jata, insisto, e outras coa colaboración da Sala Nasmo, por exemplo, que houve grupos que tamén actuaron ali sempre coa intención de levar xente ao mercado, á Praza do Mercado, e que houbera ali movimento de persoas. Polo tanto, nós xa empezáramos a intentar levar xente ali e a dinamizar. Nós tamén fomos por ali algunha vez, eu particularmente fui en algunha ocasión por ali e falei cos postos, cos poucos postos que quedan ali na Praza do Mercado. E alégrame que por fin haxa máis portavoces que vayan ao mercado a interesarse polos postos que hai ali. De verdad que me alegra e creolle que yo foran, que foran. Hasta este momento, creo que moi poucos íbamos por ali a interesarnos por eles. Neste mandato hai a sorte de que polo menos 3 grupos sí que se preocupan polo mercado. Si foi tan doado chegar a esta proposta, pois é precisamente pola vontade do grupo de goberno. Ata este mandato era imposible algo como que está acontecendo hoxe aquí, porque as propostas dos grupos da oposición é que ni siquiera se debatían nos plenos, porque ni siquiera se incluían na orden do día do pleno, ni se permitían que se introduciran por urxencia. Algún tivemos que recurrir á xusticia para que se pudera debatir algunha proposta do grupo da oposición na sesión plenaria no pleno. Agora non. Agora todas veñen a debatirse a esta sesión plenaria e en esta ocasión, a raíz dunha iniciativa do BNG, efectivamente, e cas aportacións da emenda do PP e coa aceptación do grupo de goberno, porque todo isto figura no programa de Compromiso por Galicia, pois foi doado chegar a esta proposta. Creo que hai un cambio evidente no goberno deste Concello co actual goberno.
Como comentaba, a pesar de non estar a portavoz do Grupo Socialista, vou a contestar igual a todo o que dixo. Efectivamente non é unha sesión de control ao goberno, pero está claro que a falta da incapacidade do Grupo do PSOE de facer outro tipo de oposición teñen que facer algo chamativo que lles permita sair en prensa. E, bueno, sairá no periódico que o Grupo do PSOE abandonou o pleno. Se non son capaces de sair por outra cousa, pois teñen que facer cousas destas, non? Pero sí que vou a contestar igual e me van a permitir a licencia de contestarlle as acusacións da portavoz do Grupo Socialista. Antes de nada, decir que a mí me gusta moito deixala falar, porque canto máis fala, máis opción me dá a min de rebatirlle e de deixar en evidencia quen minte e quen non minte aquí. Empezou dicindo que devolvemos 2 subvencións, efectivamente é certo, non o negamos nunca. Cando chegamos aquí atopamos 3 subvencións concedidas co anterior grupo de goberno, o do PSOE, e é verdad que renunciamos a 2. Unha efectivamente consistía en cambiar as farolas do paseo de aquí de Muros e outra consistía en poñer bancos na zona do mercadillo ambulante. Pareceunos que os cartos que tiña que poñer o Concello de Aportación Municipal eran máis necesarios noutro tipo de actuacións urxentes, como o alumeado público da zona de baño, por exemplo, que lembrarán que estivo varios días, se non un mes e pico, con problemas porque non había maneira de arreglar aquilo. Había actuacións urxentes que requerían gasto e inversión. E todo canto atopamos no Concello facía falta para acometer obras urxentes, como por exemplo esa, que non era única. Entón nos pareceu que os cartos que o Concello tiña que poñer para estas obras facían máis falta, era máis urxente noutros sitios, co cal efectivamente renunciamos a esas subvencións. Algo que nunca ocultamos e sobre o que nunca mentimos. Sobre o da piscina é que hai que ter moito estómago para escoitar falar da piscina a persoa ou o grupo que xenerou semellante caos e semellante embolado ca piscina municipal. Hai que ter moito estómago para escoitalo. O que fixemos coa piscina foi desfacer un embolado impresionante que nos atopamos aquí coa piscina municipal. Atopámonos con unha obra que se estaba executando sin seguir un proxecto, con un cambio de director de obra, que é a persoa que controla que a obra se faga con seguridade e ben. E con un director de obra novo que non asumía a responsabilidade de facer esa obra se non seguía o proxecto. E con unha empresa contratada polo anterior grupo de goberno que xa tiña aí invertido tempo, cartos e materiais e que había que ver a maneira de chegar a un acordo con ela ou acabaríamos no xuzgado con esa empresa porque efectivamente estivera traballando. Co consentimento, por suposto, do anterior grupo de goberno e co anterior director de obra, porque creo que a ninguén se lle escapa que ningunha empresa se vai a poñer a facer unha obra sin estar de acordo con quen lle vai a pagar, porque se iso é así, sabe que non vai a cobrar. Por lo tanto, seguro ademais que a empresa estaba traballando co acordo e co consentimento de quen antes gobernaba en este Concello. O que fixemos foi desanovelar un novelo moi difícil de desanovelar que atopamos aquí con respecto á piscina. Que devolvemos o PAI? Non, simplemente non o aceptamos. Non devolvemos nada. O Concello tuvo que devolver 150.000 euros dunha subvención por un viveiro de empresas que o anterior goberno municipal non foi capaz de poñer a andar. E tivo que devolver 45.000 euros tamén dese mesmo viveiro de empresas porque non foi capaz de poñelo a andar. Pero nós non devolvemos o PAI, simplemente non o aceptamos. E explicamos por qué tamén no seu momento. Porque querían que o destináramos a obras que podíamos facer de outro xeito sin incrementar a deuda do Concello. E o PAI, a filosofía do PAI é reducir a deuda do Concello, non incrementala. Se podemos evitar aumentar a deuda do Concello, ímolo evitar. E só la aumentaremos cando non quede máis remedio. Que non fixemos alegacións ou usos de portos? Pois é mentira, sí que fixemos alegacións. Isto temos comentado aquí nesta mesma sesión plenaria. Que incumplimos unha sentencia firme coa policía local? Non. A policía local está facendo gardas de noite, en festivos e cando lle toca. Non todas as noites e non 24 horas ao día ou 7 días da semana, porque non hai axentes suficientes. Pero sí que están facendo sempre que é posible gardas de noite, festivos e o que toca. Por certo, están facendo máis do que lles obliga o convenio que hai neste Concello. Con respecto a Espine Delfín, tamén xa o expliquei en varias ocasións. Primeiro, non é certo que teña unha prórroga tácita,
Non é certo. A única que afirma eso, a parte da propia Espina e Delfín, evidentemente, porque lle interesa, é a portavoz do Partido Socialista. E en canto de reclamar o canon, lle reclamamos á empresa a conta de explotación para poder botar contas de canto debe Espina e Delfín a este concello. Porque para poder reclamarlle unha cantidade, primeiro hai que ter claro que cantidade se lle reclama. Espina e Delfín baralla unha cantidade, o Concello de Muros baralla outra. Por certo, outra que fixo a que chegou o anterior goberno municipal sin ter a conta de explotación da empresa, co cal é imposible saber canto debe a empresa aquí, co cal non nos fiamos desos números porque en base a que os calcularon se aquí non había información suficiente para poder votar esas contas. O que si fixemos nós foi pedirlle esa conta de explotación e están no Servicio de Intervención en colaboración co Concello de Carnota votando contas de cal é a cuantía que debe Espina e Delfín concreta e real en concepto de canon a este Concello. De que autorizo a interventora a traballar dende a casa? Bueno, nos apostamos pola conciliación da vida familiar e laboral. Estar traballando non significa estar sentado nun sitio físicamente, significa traballar. Non temos absolutamente ningunha queixa do traballo da interventora, todo o contrario. E que traballe na casa non quere dicir que non traballe. Que o pobo está cheo de basura? Ose sí, chamamos a FCC e nos comunican que se averiou un camión 214, creo recordar. O que non podemos facer dentro do Concello é adivinar cando se vai averiar un camión para contratar outro, habendo unha empresa que se cobra por eso para que faga a recollida. Onte averiouse un camión, onte non recolleron e nos comunican dende a FCC, dende a Mancomunidade, perdón, non dende a FCC, dende a Mancomunidade do Lixo que hoxe proceden a recoller o lixo. Contedores soterrados, según ela, están pechados porque teñen a pegatina do PSOE. Non, están pechados polo mismo que o PSOE os tiña pechados, porque quero lembrar que cando o PSOE deixou o goberno municipal, eses contedores soterrados levaban máis de un ano aí instalados. E tampouco foron capaces de poñelos a andar, porque eso significa, primeiro, facer arreglos neles, que non están como teñen que estar. E segundo, ampliar o contrato con FCC e coa Mancomunidade. E creo que de todos é sabido que hai problemas entre a Mancomunidade do Lixo e FCC. E é moi mal momento para ampliar un contrato cando se está no xuzgado intentando rescindir o contrato con FCC. Ademais, por vía doble, tanto FCC como o Concello. Autoricei os postos do Mercadilla a baixar para baixo, efectivamente. Os da Praza da Pescadería, porque os outros xa estaban abaixo, insisto. Non é certo que chegara un día un señor por aquí e me dixera que me apetece ir para baixo. Non é certo. Me solicitaron unha reunión todos os postos que estaban na Praza da Pescadería, que eran os que quedaban, os da Praza da Pescadería. Lles concedín a reunión e na reunión me trasladan que levan bastante tempo, de feito levaban meses pedíndome baixar para baixo e eu dicíndolle que non, que levaban bastantes meses vindo a Muros para non vender nada, co gasto que iso significaba. Algúns para irse para casa con 0 euros de venta, outros para irse para casa con 20, 30 ou 40 euros de venta. Entón, que despois de varios meses intentando, ou se iban para baixo ou se iban para casa, porque evidentemente, antes de perder cartos, que se quedaban na casa. Ante eso, é certo que lle dicen que se iban a ir para casa de todas, despois de varios meses, que se foran para baixo e que xa nos veríamos como fomentar que volveran para arriba. Sobre o que comentei do Concelleiro de Cultura, eu creo que é evidente que iso non é así. Tono, se queres decir algo, podes por alusións. Bien, pero é evidente que nada máis lonxe da realidade. Se baixaron para baixo os postos da pescadería, eu asumo toda a responsabilidade, foi como vos expliquei, non me vou a esconder de eso. Non porque o Concelleiro de Deporte e Facenda, que por certo non é de Cultura, ainda que lle chame de Cultura, ainda que me bote unha man, moita man en temas de cultura, tivera nada que ver co asunto. Ben, polo demais, a intención é efectivamente levar a cabo este plan de dinamización, senón non o traeríamos aquí, non aceptaríamos traelo aquí e non faríamos o que estamos facendo.
Así que pasamos a votar o plan de dinamización económica do casco histórico. Votos a favor? Bueno, seguinte punto, o punto número 5, moción do Partido Popular sobre a prevista mellora da DP 5304 de Abelleira ás Pasareiras por Torea. Partido Popular. Ben, eu quería, en primeiro lugar, aclarar que a moción, ainda que ten este título, non pide eso, bueno, pide eso, entre outras cousas. O que pide é que se inicien xa os traballos de limpeza das estradas provinciais, a que vai de Muros a Louro por Campo de Cortes, a que vai de Abelleira ás Pasareiras por Torea, a que vai da Ponte de Esteiro a Silvosa, a de acceso á Igrexa de Louro, porque creo que a que pasa polo Maio xa a limparon para os carrilanas, segundo nos comentou o concelleiro de Medio Ambiente, que era o único que sabía respecto desto. Ben, a voceira do Grupo Popular Municipal do Concello de Muros, Inés Monteagudo, en nome propio e no nome do Grupo Popular, presenta ao Pleno para o seu debate e aprobación se procede a seguinte moción. Exposición de motivos. Nos últimos plenos demandamos do Grupo de Goberno información sobre o plan de conservación das estradas da Diputación de A Coruña, así como sobre a prevista mellora da estrada de Abelleira ás Pasareiras por Torea. A situación das estradas provinciais, sinaladamente a que vai de Muros a Louro e a que vai de Abelleira ás Pasareiras por Torea, supón un problema para o tránsito rodado e peonil moi frecuente nesas estradas que, ademais, incrementan o risco de lume. O noso grupo municipal fixo reiteradas preguntas respecto da situación de ambas as dúas obras, sen que por parte do goberno local se concretase resposta algunha, a pesar de que xa no mes de outubro a señora alcaldesa apareceu na prensa anunciando a obra de mellora da estrada que pasa por Torea. Así as cousas, comprobamos na Deputación que a obra de mellora da estrada que vai de Abelleira ás Pasareiras por Torea está pendente de adxudicación, sen que se teña previsto realizar esta nunha data próxima. Comprobamos tamén que, aínda que xa vai para 2 meses que se adxudicou o plan de conservación das estradas provinciais que pasan polo noso concello, todavía non se iniciaron os traballos que contemplan realizar 2 desbroces. Así que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos: que se inste a Diputación de A Coruña a iniciar xa os traballos previstos no Plan de Conservación de Vías, incluíndo o amaño da barandilla metálica deformada, referímonos a unha barandilla que está na carretera de Louro por arriba, que ten un pico que sale así para fora, e xa recibimos varias queixas de coches que rascaron aí, e que se insta a Diputación da Coruña a adxudicar xa a obra de mellora da estrada 5304, posibilitando así que a obra se execute antes do próximo inverno. Quería comentar que penso que unha das razóns da saída do Grupo Socialista deste pleno é non votar esta moción, nin a anterior. Na comisión votou en contra no plan de dinamización. En esta abstívose porque era moi tocante que votara en contra, pero creo que, como lle costa posicionarse cando sabe que a xente non está con ela ou non lle dá a razón, penso que unha das razóns polas que marchou foi esa. Creo que son cousas evidentes e necesarias. Vostede di que teñen intención de facer as cousas, pero o certo é que as cousas non se fan. Levamos varios meses preguntando por isto, nunca nos contestan nada. Tamén tiñan intención de baixar o IBI, ainda estamos esperando a que o baixen. Entonces, bueno, pedimos polo menos que se insta a Diputación a facelo xa canto antes, porque 2 desbroces non sei cando van a ser. Estamos xa no mes de agosto, non sei cando pensan facer os 2 desbroces. E nada máis. Bénega. Ben, nós non asistimos por razóns persoais á comisión, por un malentendido persoal meu. Tamén pido que cando se modifiquen as horas habituais das comisións, pois tamén que se notifique expresamente, porque a verdade que cando lín a convocatoria non me fixei na hora, dando por feito que empezarían como sempre, a hora de sempre, empezaron antes. Dito isto, nós entendemos que esta moción, o que aquí se propón, non ten lugar. Non ten lugar porque, por un lado, o plan de conservación xa se comezou a executar, xa se empezou polo maio,
Está adxudicado desde hai pouco máis de un mes, de primeiros de xuño, Non, o lote que corresponde ao noso concello 2 meses. é o lote, casi 2 meses, sí. Bueno, un mes e 10 días. Non, Bueno, sí, un mes e medio. O lote que corresponde ao noso concello pertence ao grupo 23, sí, que está en Mazaricos, Muros e Outes, sempre. do Plan de Conservación de Vías Provinciais de 2016 e adxudicouse o 9 de xuño por 217.488,88 Estamos a euros. 28. Cabe sinalar que en 2014, por exemplo, gobernando o PP, adxudicouse o 18 de xullo. Isto é, cando presentaches a moción, a esas alturas do ano, cando estabades vos na Diputación, aínda non se tiñan Que adxudicado se fixo nada. antes. Isto xa está adxudicado desde a Diputación e xa se empezou a facer. Ah, Vale, evidentemente non se poden estar en todos os puntos no mesmo tempo, pero estáse facendo. Por eso entendemos que ese punto non ten lugar. E o segundo, consideramos que está equivocado, porque nós, ao preguntar na Diputación, dixéronnos que sí que está adxudicada a obra de mellora da capa de rodaxe con MBC na DP 5304 de Abelleiras Paxareiras por Torea, puntos kilométricos do 0 ao 8 con 220, e, De que data? según nos indican, o Servicio de Vías e Obras da Diputación vai iniciar a obra a finais de agosto, unha vez pase a volta ciclista, porque senón podía coincidir que estaba a obra en marcha mentre pasaba por ali a volta ciclista e consideraron o máis adecuado esperar a que pasase para comezar a obra, para que non entorpecera o paso dos ciclistas. E por eso, por estas razóns, entendemos que a moción non ten lugar. Nos damos traslado do que nos demandan os vecinos. Ben, correcto. Rematou? Sí. Algo máis que dice? Pois simplemente comentarlle eso, que recibimos varias queixas en este sentido. Supoño que vostede tamén as podería ver, xa que tan usuario activo das redes sociais, tamén estaban nas redes sociais, pero aparte recibímolas e tal. A data 19 de xullo a obra de mellora non estaba adxudicada, non sei se se adxudicou despois. En calquera caso, o que pedimos é que se execute canto antes e é unha demanda veciñal e é no que nos traemos aquí hoxe. Algo máis? Non, como xa están ambas cousas en marcha, concedidas e bastante claras, de cando se van a executar, votaremos en contra da moción porque entendemos que non há lugar a ela. Bueno, pola nosa parte, por parte de Compromiso por Galicia, efectivamente empezouse co plan de conservación, a carretera do Maio está limpa, a das Carrilanas está limpa, pero é certo que quedan outras carreteras que aínda non se lles tocou e que urxe, como a da Silvosa, a de Louro ou a de Abelleira a Pasareiras. Entón, a nós non nos parece mal instar a Diputación a que fagan o posible por acelerar eses traballos. Pero eso non é o que pon. Bueno, pon a iniciar os Pero xa traballos están iniciados. en algunha carretera nin iniciaron siquera. Solo porque unha. Na de Louro nin tocaron. empezaron siquera, e na da Silvosa, que eu saiba tampouco, a menos que iniciaran agora estes últimos días. Hai estradas nas que non empezaron a facer nada aínda, noutras sí. Empezaron no noso concello, pero hai estradas, carreteras nas que aínda non empezaron e eu creo que sí que urxe, porque hai algunha que está moi mal. E con respecto ao arreglo da carretera de Abelleira a Pasareiras, primeiro, decir que eu saín en prensa hai uns meses, efectivamente, comunicando o que me dixera o presidente da Diputación e comunicando a boa disposición deste a empezar os traballos para ampliar a carretera, que o arranxo que está adxudicado, que efectivamente está adxudicado, polo que a min me dixeron o enxeñeiro encargado da zona, precisamente, non conleva ampliación, senón simplemente arreglo de firme e mellora na drenaxe, na auga que pasa que cruza a carretera en determinados puntos. Entón, o que me dixeron deste arreglo, que non é ampliar a carretera, que é o que realmente necesita a carretera, o que me dixeron desto é que está pendente de firmar o contrato, está adxudicado, pero aínda non está firmado o contrato, está pendente de firmar o contrato, logo teñen aínda que aprobar o plan de seguridade, logo teñen que facer a acta de replanteo e logo executar as obras. Non van empezar as obras, polo que me dixeron a min, antes de que pase a volta ciclista, polo que comentaba o portavoz do BNG,
porque teñen medo e con toda a probabilidade pasaría a volta ciclista estando a carretera en obras. Entón, que van a facer agora todo o trámite burocrático e que empezarán as obras unha vez pase a volta ciclista. Isto é o que me comenta a min o enxeñeiro encargado da zona. En calquera caso, nós non temos ningún problema en estar a Diputación a que acelere a execución destes traballos tanto de uns como de outros, ainda que somos conscientes de que empezaron por a do Maio, pero a verdade é que aí pararon. As outras carreteras están sin tocar. Pasamos a votar. Votos a favor? En contra? Ben. O punto 6 son resolucións de alcaldía, deuse vos traslado das xuntas de goberno os decretos e dos decretos do mes de xuño, de todas. Mocións de urxencia, hai algunha moción de urxencia? Non? Non. Rogos e preguntas. Partido Popular? Si nos permite, vamos a repartir as intervencións, empezar a nosa compañeira Uía. Sí, sin problema. Micro. Amigos, que? Unha pregunta e ata rogo reiterado e histórico desde as bancadas aquí dos populares sobre o tema da Praia da Rocha, da praia e da área da Rocha. É a única praia, bueno, a única non, pero a máis importante da parroquia de Serres, que xunto co Peirao de Anido, é a praia que casi seguro ten máis nenos por metro cadrado. Cando chega o verán, unhas máis e outras menos, as praias de todo o concello están de centillas. Desde Esteiro, Tala, Villeira, hasta a Virxen, o Castillo e as de Louro. E a da Rocha é certo que por San Xoán se lle dou unha limpa, rozouse, bueno, algo creo que se limpou no tema de San Xoán, pero nunca máis se pasa por ali. Eu penso, é unha opinión personal, que é porque non se ve, pero a verdade é que non sei o porqué. Somos moitísimos os usuarios da Praia da Rocha a diario, como ben dixen, a maioría son familias, son nenos, papás e mamás, que están bastante cansados de que seamos unha praia de terceira ou de cuarta. Esa non digo pola situación das augas, que sei que, bueno, se vai facer o do bombeo e todo eso, pero eu creo que non é tan complicado chegar a facer unha praíña decente para os nenos. Eles están enfangados, porque é certo que ali a area é fango, pero que hai moito espacio que é herba, as herbas chegannos hasta aquí, os usuarios moitos estamos padecendo algunhas consecuencias na piel e cousas así. Eu creo que non é unha solución moi difícil levar un par de camións de area, rozar, limpar e telo un pouquiño acondicionado. É unha área, eu supoño que conoceredes, pero é unha área preciosa. Ten uns banquiños ali de pedra que están xa totalmente enterrados, a min dame pola rodilla o banquiño, están totalmente enterrados. Ten un areal, cando vais á Marea, ten un areal inmenso, donde ali máis de 40 rapaces botan partidos todas as tardes, pachangas. Ademais, eu creo que é a única praia que se usa, aínda que non faga bo tempo, porque é tipo parque para os nenos. Está totalmente abandonada, e os usuarios, pois a maioría falan comigo, porque, bueno, saben que estou aquí, son usuaria desa praia, eu e a miña familia. É un rogo que teñen continuamente, e eu, unha vez máis, traio o pleno para ver se lle bota unha man a esa praia, pero non hoxe, sempre, que teña un adecentamento como o resto das praias, polo menos. A segunda pregunta, o rogo, é que xa o pedimos en plenos anteriores, pero, bueno, creemos que nada se fixo sobre o tema, que é o tema dos cans nas praias. Fíxose por parte da alcaldía unha encuesta no Facebook sobre que praia sería apropiada para os cans, pero penso que aí quedou todo, morreu o tema. Xa vai medio verán fora,
E os cans campan as súas anchas por todas as playas, sobre todo polas mañáns, para facer as súas necesidades que a maioría dos donos non recollen. Nós xa sabemos que, evidentemente, non é culpa dos cans. Como dixestedes no anterior pleno, que eu xa sei que non é culpa do can, evidentemente. Pero os donos non lle podemos prohibir ir ás playas, non? Pois entonces, polo menos, regulalo. Facer algo para que as playas non sean, pois, unha porquería, non? De restos dos cans. Pois así rogamos que de algún xeito o tema dos cans se organice nas playas. A terceira é que, xa que por fin lle tocou a Portugalete que se amañara algo, refírome ao parque infantil, que se arranxou igual que a de Valdexería cunha subvención da Consellería de Presidencia da Xunta, pois a ver se vai desta e nos din cando se lle pensa botar unha man a escola, o antigo parvulario, a escola infantil agora, que está, eu creo que incluso peligroso, aquelo. A de Portugalete. A de Portugalete. A cuarta é unha pregunta. Cantas solicitudes de axuda se presentaron para a Escola de Música no curso 2015-2016? Outra pregunta é en que consiste o proxecto de formación para xóvenes para o que se solicitou unha axuda de 8.000 euros a FEGAM? E a última miña pregunta da miña área, vimos no decreto 360 que en relación coas traballadoras de axuda no fogar se vai chamar as persoas que están disfrutando de días libres, asuntos propios e vacacións para que renuncien a estes días e volver a contratalas. Cousa de por sí bastante chamativa porque, entre outras cousas, as vacacións son un dereito renunciable. Segundo as bases, as persoas que están contratadas a tempo parcial e cumpren os requisitos da base 3F poderán ampliar a duración do seu contrato ata ter coberto un período de 6 meses cun contrato a tempo parcial e outros 6 a tempo completo. Non hai ningún caso deses nas persoas que están actualmente contratadas. Porque a continuación se dita outro decreto no que se di que segundo a lista corresponde contratar as persoas que se mencionan. Non é a alcaldesa responsable de servicios sociais? Pois, se nos podes explicar como se xestiona isto, e pola miña parte. Mira, perdón, é que non me deu tempo de anotar unha. Dime. Despois do das solicitudes da Escola de Música, Que se pediron 8.000 euros a unha subvención para FEGAM, para formación de xóvenes. Si podemos saber para que van ir dirixidos. vale, máis preguntas? Sí, podemos saber por que non están as facturas do decreto 419, que se aproban unha relación de facturas número 13/2016 por importe de 77.865,02 euros, pero non se acompaña a relación de facturas. Cal é o decreto? 419. Queríamos saber tamén en relación coa devolución da subvención do viveiro de empresas, se nos pode explicar por que unha subvención de 45.000 euros houbo que devolver 56.975 cartos que ademais saíron da partida de cuotas a Seguridade Social. Por que a subvención a periodipesca non se inclúe nas subvencións nominativas ou directas? No mes de maio, o Pleno da Corporación aprobou por unanimidade unha moción do Grupo Popular, parte da cal decía literalmente que se habiliten e sinalen aparcamentos alternativos nas zonas de máis afluencia de usuarios e visitantes, pero especialmente nas zonas de Praia de Esteiro, en Prameán, en Cabanas, Abelleira, en Bentín, Muros e Louro, en San Francisco e Ancoradoiro. Que se elabore un plan vial con trazados alternativos para os días máis conflictivos do verán. Insisto en que esta moción foi aprobada por unanimidade. Queremos saber que actuacións se fixeron por parte do Grupo de Goberno para darlle cumprimento a este acordo que ademais incluía o derrube do palco da Praza do Cristo de Tálora. No mes de abril, tamén o Pleno da Corporación aprobou, por maioría de votos e coa abstención do Grupo Socialista,
unha moción do Grupo Popular na que se pedía unha vez máis que se dera cumplimento ao acordo plenario de modificación da ordenanza reguladora da contribución, baixando o tipo impositivo do 0,6 ao 0,4 para os bens de naturaleza urbana e o 0,3 para o de naturaleza rústica, e que se iniciaran os trámites para aplicar unha serie de bonificacións que se propuxeron. Queremos tamén saber que actuacións se fixeron por parte do Grupo de Goberno para darlle cumplimento a este acordo, porque xa vai alá medio ano, o tempo corre e, de momento, non temos noticia de que isto se vai a facer. En relación co proceso de regularización catastral, co que supoño que estarán familiarizados casi todos os veciños de Muros ou moitos porque lle están chegando notificacións, solicitamos no Concello un informe relativo á estimación de inmobles afectados por este proceso, distinguindo urbanos e rústicos, tipos de alteracións, se son novas construcións, ampliacións, rehabilitacións, reformas, o incremento do valor catastral global, da base liquidable e da cuota de IBI, así como das cuotas por atrasos de exercicios non prescritos. Resúltanos realmente asombroso que un equipo de goberno que, ao parecer, e segundo di vostede, leva xa non meses, senón anos traballando na rebaixa do IBI, non sepa nada sobre isto, nin tan siquera sepa que existe ese informe e que se pode pedir ao catastro. Mais aínda tendo en conta que cando nós presentamos a proposta de rebaixa do IBI incidimos en que unha das vías para compensar esa rebaixa de ingresos ao Concello iba a ser o proceso de regularización catastral. Señora Alfonso, señor concelleiro de Facenda, o proceso de regularización catastral está supoñendo un incremento medio dun 25% dos ingresos por IBI nos concellos nos que se está a aplicar. Nós propuxemos que se rebaixara o IBI do 0,6 ao 0,4. Isto é unha rebaixa aproximada dun 33% no importe da cuota a pagar. Isto quere decir que, aínda que a un veciño se lle incrementara o valor catastral da vivenda, pagaría menos cuota se tuéramos a cuota rebaixada, evidentemente, que non a temos. Pode ser que a vostedes non lles importe perxudicar aos veciños coa súa inoperancia, pero a nós sí que nos importa. Queremos saber se lle pediron ao catastro o informe que solicitamos, se xa o teñen. Si o teñen, porque non nos lo facilitaron. Están actuando dun xeito que se mostra afán recaudatorio sin que sepamos moi ben para que, porque as cousas básicas do Concello nin se fan, nin se parece que vayan a facerse. Temos tamén algunha outra pregunta? Sí, señora. Nestes últimos días tivemos varias situacións de emerxencia, sobre todo na Praia de Lariño e na Praia de Aria Maior. Non sería posible, ao menos, colocar bandeiras que indiquen ou que recomenden o baño? Sobre todo nestas dúas praias que son moi transitadas e se usan sobre todo no fin de semana. Segundo, colocouse o espello na saída de Cabanas. Terceira, coméntanos que hai problemas de circulación nas baixadas á praia de Esteiro por falta de señalización, xa que a baixada para o local é de dirección única e no seguinte non se pode baixar. Non se podería poñer unhas señais que aclaren o sentido de circulación? Que se pretendeu facer no muro, facer co muro que se colocou alrededor do famoso pino de Soi Morto? Non se pensa reparar a ducha desta praia? Nin recoller o resto das xaulas de salmón que xa levan tempo ali? As actuacións de reparación en camiños e estradas municipais que está planificando desde hai meses van a ser como o rebacheo que se fixo estes días no camiño do Encordoiro? Nos tememos que a duración destes apaños pode ser limitada. Sobre o tema da recollida de lixo xa nos indicou antes de que se averiara un camión, non sei se é o mesmo de sempre ou é outro, pero... E bueno, aparte desto,
non se poden lavar algunha vez os contenedores, que sobre todo neste tempo de verán suelen cheirar bastante. E bueno, esta é a última. No mes de agosto, xa que non temos pleno, senón se atende algunha recomendación aí do señor García de que haxa algún extraordinario, polo que nos gustaría saber se ten planificado facer algún tipo de actuacións nos colexios. E se así é, pois poderíanos indicar cales son. Como vai a construción da pista polideportiva do Colexio de Esteiro? Non se podería colocar unha marquesina no Colexio de Ramón de Artaza que permita aos rapaces protexerse da chuvia en canto non entran no colexio? Non teño máis, de momento. Sí. Bueno, vamos a ver. Praia da Rocha, limpeza e desbroce. Efectivamente, foise antes de San Xoán. Eu dei por sentado que a brigada de limpeza de praias iba polo menos de cando en vez por ali. Entón, bueno, preguntarei a ver se efectivamente non están indo e que vayan, porque está claro que é unha praia que necesita e merece limpeza igual que calquera outra. Dos cans nas praias contamos traer, bueno, despois de miralo, porque sí que o miramos, me comunican que o mellor é regulalo vía ordenanza, o cual leva o seu tempo. Está prácticamente rematada e a traeremos ao pleno do mes de setembro. Unha ordenanza que regule non só os cans, senón o uso das praias, de todas as praias, que non hai na actualidade. Non sei exactamente cantas solicitudes se presentaron á Escola de Música, pero o miramos e yo comunicamos en canto saibamos, xa sin esperar o seguinte pleno, vale? Porque non me sei de memoria o dato. Con respecto ás traballadoras de axuda no fogar, aquí tiñamos un problema e é que se remataba a lista sin cubrir as necesidades para atender aos usuarios de axuda no fogar. Entón me comentaron dende os servicios de persoal que a mellor ou a única maneira de dar cobertura a este servicio era con este sistema. Foi o que me comunicaron. A Escola Infantil de Portugalete, verdad que me quedaba aquí. A Escola Infantil de Portugalete, bueno, pois non fixemos nada dentro do último mes, sigue igual. Non sei cando imos poder acometelo. Está claro que as necesidades son moitas, pero necesitamos recursos humanos, económicos e materiales para poder afrontalos. Os 8.000 euros de axudas pedidas a FEGAM para a formación de xoves, eu non me dou conta, Tono. Nesa subvención o que se pediron foi cursos de monitor socorrista e cursos de monitor de tempo libre para impartir para os xóvenes por motivos... Socorrista, monitor socorrista. E monitor de tempo libre. É verdade, é que hai dificultades para contratar, todos os anos hai dificultades para contratar os socorristas, porque non hai persoas que teñan a titulación que teñen que ter. Hai unha oferta no Servicio Galego de Colocación, Como? que tamén hai dificultades, igual que cas axuda a domicilio, hai unha oferta de empleo. Pero xa fixemos e non hai. E non hai, que non hai persoas que teñan a titulación que se necesita para socorristas. De feito, nós demos cuberto 4 prazas, pero hai concellos que tiñan 12 concedidos, subvencionados e puderon cubrir unha e cousas así. O sea que é un problema que non pasa solo en Muros. Nós ainda demos cuberto 4 prazas. Non están as facturas do decreto 414. Non están as facturas. 419. 419. Non están. Bueno, pois pode acceder Pasa a... do 419 a 420, pero non achega a relación de facturas. Pero non está a relación de facturas, está simplemente a totalidade. Veñen a relación de facturas que se pagan. En este non. Bueno, pois ya enviaremos. Enviaremos ya a todos os grupos, ademais. Vale.
Sobre os aparcamentos nos arredores das praias, xa o comentamos no anterior pleno. Hai que buscar, en algúns casos, hai que buscar terreos e espacios que non os hai. Non é algo tan fácil como que se poida facer así de un día para outro. No da modificación do IBI, creo ou non, están traballando nos servicios de intervención e están traballando. E tamén é outra das ordenanzas que traeremos en setembro. Imos traer varias, ademais, non só a do IBI en concepto de ordenanzas con precios. Na regularización catastral, trasladelle a súa solicitude arriba, punto de información catastral, e estaban redactando a solicitude dese informe. Eu hoxe non puiden vir ao Concello, que foi a Coruña Diputación, pero xa onte estaban traballando nela. Entón, eu trasladei aos servicios e están traballando nela. Se non saiu, non ha de tardar. Mañá seguro que sae. Situacións de emerxencia nas praias, efectivamente, houbo esta temporada casos complicados e tristes, algún demasiado, nas nosas praias. Miraremos a posibilidade de colocar bandeiras. En calquera caso, o que non temos posibilidade é de colocar socorristas, vixiancia de socorristas ali. É imposible cubrir todas as praias. Miraremos o de colocar bandeiras se é posible e se sirven para algo, porque tamén de todos é sabido que o caso que se lle fai. Pero, bueno, polo menos ter as bandeiras. Non se colocou aínda o espello na saída de Cabana, non se colocou, verdad? Creo que non. Non, bueno, pasaremos o recado a obras. Hai problemas de circulación no Artón cara a praia, efectivamente, xa hai bastante tempo que hai estes problemas, varios anos, e é algo que temos pendente de facer aínda. Sí, pero hai que regular, ten que ir a policía local e facer un informe para ver cal é a mellor maneira da circulación, por onde entrar e por onde sair. Do muro de Somorto informalles o concelleiro de Obras e Medio Ambiente. Acometeuse a obra dun muro de contención das terras nas que se soportan as raíces do pino. É un muro ou é unha parede de pedra? Cal é a diferencia entre un muro e unha parede de pedra? Se é un muro de contención, a diferencia é que ten que contener. Así. Se non é de contención, pode ser de señalización ou de outra cousa. Con respecto á ducha averiada, non sabía que estaba averiada, irán a mirala a arreglala, e con respecto á saula de salmón, ten dous tipos de materiales, plástico e ferro. Entón, temos avisado a un chatarreiro para que vai a retirar o ferro antes de nada, que o fai, xa non le dixo que facía esta semana, ademais, non sei se foi, pero, bueno, leva así como 3 semanas. Xo dixera a semana pasada. Avisado. No, pero é verdad, é así. Eu, se queres ao sair, digoche o nome do chatarreiro, chamas e confirma se é verdad ou non é verdad o que che comento. Está pendente de que el poida ir a sacar o ferro. Creo que non vale a pena facerlle consumir a Brigada de Obras tempo e que o Concello consuma cartos cando pode facer unha empresa gratis, porque ademais el lle saca o seu rendemento. Buscamos empresas que estiveran aquí no Concello vinculadas. Entón, creo que non vale a pena gastar tempo e recursos propios cando poden facer outra empresa. O sair, lle dou o nome do chatarreiro, o chama e lle pregunta se é verdad que está avisado e canto tempo hai. Dixo que esta semana que estamos que iba. Que poda, está ben. Dixo que esta semana que estamos que iba, foi o que me dixo. Pero insisto, doulle o número de teléfono e o chama, non hai ningún problema. E así comproba se é verdad o que lle comento. A reparación de baches, como vai ser? Pois depende dos baches. Vai haber zonas onde non se tape só o furado, senón que se arregle o tramo enteiro, un anaquiño enteiro, igual que se fixo. Xa o comentei máis veces tamén. Igual que se fixo diante do Colexio de Esteiro. E hai outros lugares onde si se vai a ir bache a bache. Tapando bache a bache. Depende de como sea a zona. Si, tamén se fixo así. Na rampa do Mariñeiro, que dá acceso á Iglesia da Virxen pola carretera de arriba. Tamén se fixo así. Bacha, bacha, así.
A da rampa do Mariñeiro, non me dou conta agora como se fixo ese. Ese tapouse, non? Aí nesa zona tapouse. Va a durar pouco eso. Nesa zona tapáronse baches. Lavado de contenedores, FCC, polo que eu sei, ten un programa de lavado de contenedores periódico e eu quero pensar que se está facendo, sabes, Quintela? Ten unha programación, cal é a periodicidade? Ten unha obriga de facelo, sí. E eu creo que o están facendo. Cada 15 días. No verán ou no inverno? Iso leva meses sin limpar. Se preguntan pola periodicidade, creo que é cada 15 días. Se preguntan cando o fan, non sei. Pero é verán e inverno? Todo o ano. Todo o ano igual. Non sabe. Creo que cada 15 días. E se o fan non sabe. Ninguén o controla. Pero haberá que facer un seguimento. Non me corresponde. Bueno, falaremos coa mancomunidade que teña unha persoa encargada de inspeccionar e controlar que FCC cumpla co contrato. Entón falaremos e que controle, ademais de se recollen ou non, en todos os sitios que controlen o lavado de contenedores. Con respecto aos colexios, van agora, no mes de agosto, a facer as actuacións pendentes. Temos listados dos colexios con necesidades de arreglos pequenos que teñen que facer e a pista no de Esteiro, a previsión é facela agora, no mes de agosto, antes de que empece este curso. Estamos buscando recursos económicos no presuposto para que o fagan agora. Está o aparellador municipal, non sei se ten rematado, pero xa levaba tempo facendo. Non hai problema de proxecto. E a marquesina no Ramón de Artaza, bueno, é un tema que se comentara xa hai tempo nunha reunión que tiveramos aquí coa AMPA, é unha demanda de hai moito tempo. En principio non está previsto colocar en prazo breve polo menos unha marquesina ali. O miraremos. Sí, todas son fáciles, pero todas requiren tempo e cartos e é imposible atender a todas así, xa de momento. Todas requiren tempo e cartos e é imposible. Eu non digo que non faga falta, que sí que o fai, pero é imposible atender a todo. Venega. Ben, temos bastantes preguntas que coincidían que xa expuxo o Grupo Popular, o cal, bueno, significa que son de sentido común, si todos os grupos preguntamos polas mesmas. Como, bueno, está alongándose bastante o tempo, non sempre nos toca sintetizar ao final para que isto non se faga insufrible para os asistentes, e máis para os que estamos aquí. Había que sacar máis votos. Vamos ir ao concreto. Queríamos saber se hai algunha novidade na denuncia en Costas polas obrigas ilegais de Illa da Creu. Queríamos saber se se van rozar as zonas do camiño inglés que se está a promover intensamente nestes días e se atopan sen adecuar. Vanse habilitar zonas de aparcamento próximas á CEA, a zona da CEA, para eliminar a práctica de aparcar en riba da beira rúa, que é algo que xa preguntamos un par de veces e dixestes que ibas a mirar. Sabemos algo do plan de Costas para mañar o paseo de Esteiro? Se se vai executar, se é para ahora, se non vai ser. Por outro lado, queríamos saber cal é o protocolo de actuación da Policía Local nun caso de atropelo dun can. Recibimos queixas veciñais de que nun atropelo en días pasados na zona da Virxe os axentes que ali se atopaban desentendéndose de atender ao animal. Non sabemos se isto é certo ou non. É unha queixa que nos chegou de distintos puntos, ademais, e de persoas distintas. Gostaríamos saber como actúa a Policía Local neses casos, por si é necesario mellor cambiar o protocolo de actuación ou algo. Que dis que pasou? Atropelaron un can na zona do plantío e a Policía Local parece ser que se desentendeu do animal e que deixou ali. Que non estaba morto ni nada, estaba ferido, pero non lle deberon de ver que estaba ferido a gravidade ou que. Tampouco sei se é certo, pero simplemente nos preocupa que se poda estar actuando dunha forma non aconsellable nestes casos. Sen acritude, tamén, respecto á Policía Local, gustaríanos saber quen é o encargado de organizar as quendas da Garda da Policía Local. Queríamos saber se é público o cadro de gardas
e se desde a alcaldía teñen constancia de que todos os membros da policía están a ter o mesmo trato na xudicación destas gardas. Porque temos a sensación que igual é casualidade de que son sempre as mesmas persoas as que lle toca as gardas de fin de semana. E non sei se pode haber aí algún tipo de irregularidade no trato aos traballadores do Concello. No apartado de rogos, rogamos, xa non con ton de rogo, sino de exixencia, que se solucione inmediatamente o problema da televisión na Velleira en Torea. Entendemos que o tema do ADSL é difícil de resolver, pero colocar unha antena non pode precisar dun ano e unha dúcia de rogos para colocarse. É algo que hai que solucionar xa. Rogamos a derogación da ordenanza que proíba o acceso ás mascotas ás praias. E se elabore unha ordenanza de boas prácticas cívicas para donas de mascotas, no que se contemplen sancións por malos hábitos das persoas propietarias de ditos animais. É certo o que dicía a compañeira Alianza de que é un asco toparse restos de animais non só nas praias, sino en todos os lugares. Pero non é, insistimos, cuestión de prohibir e de restar libertades. É cuestión de que as persoas actuemos como debemos de actuar. Nos entendemos así, por eso, na hora de modificar a ordenanza, se finalmente se vai presentar unha ordenanza na que só se contemple abrir algunhas praias e no resto seguir igual, sin cambiar a filosofía do que nos entendemos que debe ser a ordenanza, se adiantamos desde o grupo de BNG que non vai ter o noso apoio, se se fai así. Por outro lado, rogamos que se pinten liñas amarelas no cruce de Bornalle, xa que as sinais de prohibido aparcar non disuaden aos usuarios da praia de aparcar nestes espazos, poñendo en risco a integridade das persoas e vehículos que utilizan esta saída. Non sei se te das conta de onde digo exactamente, pero xusto enfrente do Orre, mirando para a carretera, para a baixada para Bornalle, aí a man dereita soen aparcar vehículos e se saes do lugar de Bornalle non ves absolutamente nada. Pasan os vehículos bastante rápido por esa zona normalmente e hubo varios conatos de accidentes e pode ser un perigo que debemos intentar evitar antes de que suceda. E pedimos o mesmo para o cruce de Freixeiros, pintando de amarelo unha zona que posibilita a visibilidade para incorporarse á estrada principal. A vida conta de que o espello resulta insuficiente para garantizar unha incorporación segura, porque por ese espello non se ve absolutamente nada. E eu sufro diariamente, porque actualmente resido nesa zona. Por último, na avenida de Castelao, a altura do paso de peóns da Rúa Ancha, hai un sinal de aparcamento que está roto pola base. Rogamos o seu arranxo debido a que pode provocar cortes en crianzas ou animais que se cheguen a dito sinal. Nada máis por hoxe. Moi ben. Bueno, non temos ningunha novidade sobre as obras que se están facendo na Illa da Creva, non nos comunicaron nada dende Costas, non sabemos nada. As zonas do Camiño Inglés, o que falta é un tramo en Abelleira, non me acordo como se chama, Cebolais. Ese é o camiño que falta, os outros creo que están todos limpos e adecentados. Faltaba tamén un anaquiño chegando a Abelleira porque había moita auga. A ver se agora en agosto ou setembro se pode ir a arreglar. Son os únicos tramos que faltan, sí. Falta ese da Abelleira e o outro que é na entrada, pero o outro é porque había moita auga e non se podía andar ali. Sobre aparcamento na zona da CEA, pois está casi igual. Estivemos mirando algunha posibilidade e falando con algún veciño da zona, un nos decía da posibilidade de na acera de baixada, chegando á rotonda, baixando á dereita, habilitar ali algún espacio de aparcamento. Estamos estudiando e valorando distintas posibilidades. Plan de Costa sobre o paseo de Esteiro. O que me traslada o xefe de Costa, Rafael Eimil, é que están redactando o proxecto, adxudicaron a redacción do proxecto para arreglalo, que están redactando. De feito, a semana pasada me volvín a falar con el, quedou en vir a semana que ven, é dicir, a primeiros de agosto, en vir a Esteiro a concretar detalles da redacción dese proxecto que están redactando, vale? Concretar algún detalle puntual. O sea que están coa redacción do proxecto no paseo de Esteiro.
Bueno, preguntarei a policía local a ver que pasou con ese atropelo do can. A min non me consta que estén desatendendo os cans, vale? De todas maneiras, preguntarei porque é un tema que a min me preocupa. As quendas da policía local organiza o sarxento da policía local, que é o máximo cargo, é o xefe da policía local, e son supervisadas por min. A min non me consta que haxa ningún trato discriminatorio e que as noites van saindo según coinciden. O comprobei, de feito, recentemente, a raíz de unha comunicación de un dos asentes, mirei noites para atrás e é verdad que os últimos fins de semana lle coincide a unha persoa varios seguidos, pero os 8 anteriores, por exemplo, non lle tocou ningún a esa mesma persoa. Os 8 fins de semana anteriores a estes últimos. Entón, bueno, non hai ningún trato discriminatorio con ninguén. Simplemente, ás veces, lle coincide algo máis seguido, pero unha temporada lle coincide a uns e outra temporada a outros. Bueno, debería ser equitativo a historia, porque non é o fin de semana de verán que o fin de semana de inverno. Estámoslo intentando, pero é moi difícil porque hai que casar as festas, intentamos que en determinadas noites, a pesar dos poucos asentes que hai, haxa garda nocturna, eso significa 2 asentes, porque o que non quero é que pase o que pasaba con anterioridade noutro mandato, que de noite haxa un solo asente de garda ou un auxiliar de policía local. Eso é como non ter nada. Entón, necesítanse 2 asentes de noite, aparte de que por lei debe ser así, e estánse cubrindo todas as noites que se poden, como xa comentaba antes. Estamos tendo en conta as festas, que nos parecen días, noites de especial importancia que haxa asentes, e casar eso coas vacacións e cos permisos aos que teñen dereito e cos descansos aos que teñen dereito está resultando bastante difícil. Intentamos, e eu además me aseguro personalmente de que así sea, que sea o máis equitativo posible. Non digo que estea sendo, pero sí que o estamos intentando. Bueno, e logo había robos. Miraremos o sinal este de aí, que además creo que xa estaba da outra vez roto, de que avisara a Brigada de Obras. Vale, pois xa está. E o resto dos robos? E o resto eran robos, non? Sí, pero non vas comentar nada sobre eles, non? O da televisión en Abelleira e Torea, non sei se tono, se tes algunha... É que son temas nos que estamos traballando, está igual, eran robos, disculpa. Bueno, verdad. Di. Sobre telefonía, a semana que ven a responsable de Telefónica de aquí falar polo tema de internet, pero sobre telefonía, sobre a televisión non teño nada. A televisión é poñer a antena, buscar solución xa. Que logo un ano e pico a antena aí, para poñer. Sobre a ordenanza que proíbe acceso de mascotas ás praias, a ordenanza que temos prácticamente rematada, que regula o uso das praias e entre as cousas que regula é a presencia de can na praia, agora mesmo está no sentido de permitir o acceso de cans a algunhas praias, non a todas. Pero, bueno, o que si podemos facer é, antes de traer a plena proposta, a consensamos ou intentamos consensuar con todos os grupos da corporación para que veña máis consensuada posible, porque non está na línea que apuntaba, pero, bueno, podemos considerar. Esa práctica é boa con todo o que traes a pleno, non sei con esta cuestión. Xa. E en canto das liñas amarelas, pois, bueno, o miramos tamén, porque eso tampouco é difícil, e se con eso conseguimos que esos cruces sean un pouco máis seguros, pois vale ben a pena, vale? Bueno, pois con isto remata o pleno da Corporación de Xullo. Ata setembro non hai pleno ordinario, polo menos. Boa noite.